Houbo lugar en Bruselas unha nova xuntanza do Consello de Ministros de Pesca da Unión Europea. Entre os asuntos máis relevantes a tratar en debadito encontro estaba o de determinar os totais admisibles de capturas, tas e cotas para o ano 2013. Os tas e cotas repártense entre os países da Unión segundo un sistema chamado de estabilidade relativa, en virtud do cual mantense estable cada cota nacional respecto das demais, aínda que a cantidade total de peixe que pode capturarse varíe segundo a produtividade das poboacións. Señora conselleira, vostede unha vez máis tivo a honra de formar parte directa do equipo encargado de a negociación dos tas e cotas para o ano 2013. Facío unha vez máis en representación do conxunto das comunidades autónomas de España, un recoñecemento non só a importancia específica que a pesca galega ten no conxunto de España, que tamén, senón tamén pola súa capacidade e, sobre todo, pola súa valía na mesa de negociación. Participou, ademais, xunto a outra persona que ten experiencia de negociar en Europa, que é o ministro Miguel Arias Cañete. Ambos capitanearon con experiencia, con capacidade, pero, sobre todo, co que non se había levado hasta ahora, con datos, o equipo negociador. E temos que recoñecer que a posición de partida para a negociación era moi dura, xa que era tremendamente restrictiva a proposta inicial da Comisión Europea. O borrador do regulamento que coñecíamos en novembro era tremendamente negativo e establecía no seu inicio unha reducción generalizada nos TAC do 75% dos stocks, con recortes generalizados de entre o 20 e o 25% de media e moitas das especies de interés comercial para Galicia. Reducción na pescada, no rapante, no abadexo, entre outros. A posición inicial propuxo reducir os TAS respecto do 2012 para o ano 2013 en 65.700 toneladas. E para facer frente a esta situación tocaba acudir cos deberes feitos. E aquí hai que dicir que Galicia si fixo os deberes e chegou a Bruselas cos deberes feitos. Vostedes negociaron cos deberes feitos para ir a Europa ca razón na man e poder facer valer, pero sobre todo, poder convencer. E vostede tivo a oportunidade de coñecer a negociación de primeira man. E dai a importancia de que comparta nesta Cámara a súa valoración, igual que temos e sabemos que puido dar conta do resultado tras o devandito Consello Galego de Pesca. Moitas grazas, por eso, señor Balseiro. a pregunta... Moitas grazas. Señora presidenta. Resposta da presidenta. Señorías, señor Balseiro, creo que vostede facía o plantexamento de que elaboráramos a valoración que se debe facer despois xa dos resultados acadados no Consello de Ministros do 15 de decembro. E creo que a valoración que debemos de facer é tal e como sinalaba ao terminar este Consello de Ministros cun resultado netamente positivo. Facía e fago esta valoración en canto a que debemos considerar non só a donde logramos chegar en termos de cifras e toneladas, senón en que tamén temos que analizar de onde partíamos. E ese punto de partida na negociación era realmente duro e afastado das necesidades da nosa flota pesqueira, especialmente daquela que faena no Gran Sol. Neste senso, temos que considerar nesta orientación a consecución do mantemento dos tax e cuotas da principal especie para a flota galega, como é a pescada norte, así como o doutras certamente importantes, como a do rapante ou a do abadexo, sobre todo tendo en conta que a Comisión Europea propoñía en algúns casos reducións superiores ao 30%. A maiores, non debemos esquecer que se conseguiu frear a caída de especies como o peixe sapo na área de Gran Sol e adxacentes, que pasou dunha reducción dun 20% proposta nun principio a unha reducción do 5%. Neste mesmo caso estaba o peixe sapo no Cantábrico noroeste, onde se acadou frear a reducción dun 37% a un 25%. A máis, creo que debemos sumar no eido dos logros o aumento xeral, é dicir, entre os stocks norte e sur, de máis dun 40% do TAC do lirio e que xa proviña dunha recuperación sustancial no pasado ano que permitía acadar niveis que corrixían o durísimo
e inxustificado recorte de arredor do 90% imposto para 2011. Tamén debemos considerar especialmente positivos e satisfactorios o aumento dun 15% na pescada do Cantábrico, que ven sendo o máximo que permite o plan de recuperación, e o incremento dun 42% no TAC da cigala do Gran Sol na área de Porcumpín. Engado a estes aumentos o termos satisfactorios porque estes casos son un referente do traballo duro e responsable dos pescadores galegos e os esforzos realizados a prol de axustar o esforzo pesqueiro ás súas prácticas pesqueiras, e creo e agardo que lles sigan recoñecendo porque son dignas dese recoñecemento. Non quixera rematar sin reconocer aquí o traballo do ministro de Agricultura, don Miguel Arias Cañete, e do seu equipo no Consello de Ministros, porque amosaron que acoden a Europa coa razón na man e tratan de facela valer sin moita xesticulación, pero con total firmeza. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Réplica do señor Balseiro Orol. Señora conselleira, pola súa información, pero aunque a moitos dos diputados que están nesta Cámara non lles guste escoitar, é certo que o cambio do goberno en Galicia e é certo que o cambio do goberno en España favoreceu favorablemente a pesca galega en esta negociación. Hai algunhas señorías que son novas, por iso lles dá rista en esta Cámara, e é certo porque nós, os galegos, fomos representando as comunidades autónomas de España. Cando estes señores que gobernaban, uns gobernaban, outros pola mañá gobernaban uns, pola tarde gobernaban outros, e outros que viñeron agora apoiaban daquela unha boa parte deles, os que gobernaban, a nós representábanos. Cando íbamos negociar os TAS e cotas de pesca a Bruselas, representábanos a Comunidade Autónoma de Extremadura, que non ten nin un solo metro de costa, nin ten nin un solo metro marítimo a Comunidade Autónoma de Extremadura. E cando o Goberno de Galicia lle pido ao Goberno Central, que é quen determina, que nos vai a representar polas comunidades autónomas, que nos dera a posibilidade de ir representando as comunidades autónomas de España a Galicia, o Partido Socialista non lo nega. E os resultados, señora conselleira, están aquí, porque efectivamente Europa hai que ir cos deberes feitos. Europa hai que ir, fai poucos días, na Comisión de Pesca, os grupos da oposición votaban en contra de que o Consello Galego de Pesca para a pesca de baixura artesanal fixera un informe para poder ir negociar a Europa cos deberes feitos e con datos encima da mesa. E iso foi o que fixo vostede, acompañado do ministro do Goberno de España, o que antes non se facía. E o resultado está aquí. Ahora mesmo aquí había algunha ilustre diputada que dicía que subir as cotas un 25% non era nada. Antes nós subíamos un 25%, é certo. Baixábamos un 15% no seu conxunto. Ahora sí que as subimos, pero subímolas porque se fixo como se tiña que facer. Nada máis e moitas gracias. Peche, a conselleira de Medio Rural e do Mar. Moitas gracias, señora presidenta. Señor Balseiro, que é evidente que aínda podemos ir a máis e que debemos ir a máis. E nesa línea estamos a traballar. Pero os propios profesionais, que realmente merece a pena escoitar, facían unha valoración netamente positiva porque entendían a situación da que partíamos e os resultados que acadamos. E iso é o que de alguna maneira nos dá forza a todos os que vamos a representar os nosos sectores a donde faga falta para conseguir que poidan manter unha actividade digna que sexa capaz de xenerar postos de traballo e riqueza para a nosa comunidade. E nesa línea vamos a seguir traballando. É certo que se oían comentarios de que era pouca a subida que tiñamos acadado, pero é que os resultados non temos nada máis que comparalos cos do ano 2011, donde solamente unha especia nos la baixaron ao 93%, e o ano pasado fomos capaces de subila ao 625%. Polo tanto, eu creo que estamos na liña de que con argumentos, defendendo os intereses da nosa flota, con todos os datos científicos e cos datos socioeconómicos, seremos capaces de ganar esta batalla e seremos capaces de conseguir acreditar ante a Unión Europea que temos un sector que é capaz de manter a súa actividade e manter a vida nas nosas zonas costeiras. Nesa línea, dende logo, seguiremos traballando. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias.